xa, insisto, xa vedes que vimos en serio. Vamos agora a tocarvos outro tema tamén dos 30 e outro tema acompañados coa banda de Santa Cruz de Ribadulla. Os 30 de Trives tiñan un repertorio moi curioso, os títulos dos temas eran moi curiosos e normalmente tiñan algunha historia detrás, non? Os 30 de Trives tiñan moitísimos temas dedicados a mulleres, por iso nos gustou a nos tamén a temática, aí conectamos ben co... Pero con nomes tan curiosos como A muller que capa os homes, dedicado a unha capaladora de Noia famosa polo seu mal xenio. Isto é verídico, temos a documentación aí, as partituras aí as veces, Menos mal que só temos as partituras. A señora, Dios la teña la gloria, outros títulos como Flor de Cardo, por exemplo, e logo outros máis normales como Chelito e Angelines, Rosarito e cosas así. Bueno, vamos tocarnos agora unha fermosísima muiñeira, posiblemente o tema máis coñecido deles, que se chama A Villoria e que, tal como aparece na partitura, está dedicado a distinguida señorita doña Elenita Quiroga de la Casa Grande de Villoria. Para todos vos, Villoria.